mercado real ten un libro en galego, que mercado real ten unha música en galego? Ou que mercado real ten un filme en galego? Alguén pode pensar, pois ten 2.800.000. É mentira. Quer dizer, todos sabemos, xa para comenzar, meu pai e os meus irmãos na vida van ver un filme en galego, nin van ler un libro en galego, ok? E creo que todos coñecemos persoas que son máis ou menos parecidas. Entón, o mercado é moi pequeno. Como o mercado é pequeno, a táctica consiste en traducir e subvencionar. Por exemplo, fanse campañas para meter o galego nos telemóveis. Software, por exemplo, Microsoft chega a un acordo coa Xunta que dice, nós vamos traducir o software vamos traducir o Windows e OpenOffice e Office para galego cunha condición, que a Xunta compre un monte de licenzas de Microsoft. Ese como funciona. Quer dizer, Microsoft non pensa, hai un mercado e vou traducir porque me interesa. O mercado é tan pequeno que non lle interesa. Chega un acordo, sentase a falar coa Xunta para tirar pasta. E consigue tirar pasta. Que máis? Literatura, sabemos que case todos os libros que se publican en Galiza traducidos están subvencionados. Pasas o mesmo co tema dos dicionarios. Coa música o mercado funciona un pouco mellor, e co tema do cinema é tamén pura subvención. Ok, este sistema ten 3 debilidades. A primeira é que é moi caro. Quer dizer, subvencionar é moi caro. Ok? E sempre temos dúbidas realmente se vale subvencionar. Quer dizer, non sei se sabedes, mas na Galiza, por exemplo, cando se edita un libro común na Galiza, en galego vende por volta de 300 exemplares, 400, 500 como moito. Mas tíranse 3.000. Por que? Porque a Xunta compra 10% da tiraxe. Entón, quanto máis se editan, a editora leva máis. Quer dizer, a Galiza está chea de almacéns, cheas de libros que ninguén vai ler. Entón, é un sistema caro. Despois, chégase tarde e nen sempre. Quer dizer, a veces hai a versión en galego cando a versión castellano xa saiu moito antes. E a veces ni sequer sai a versión en galego. E o peor de todo que depende da cor política do goberno. Cando gobernan certos partidos, todo corre moito mellor, a priori, e cando gobernan outros, todo corre moito peor. Ok, qual é a estrategia luso brasileira para isto? Importar. Ok, esta é a última aventura de Asterix. El cielo se nos cae encima. Se alguén gosta de Asterix, que non o compre porque é pésimo, realmente. Non vale a pena... Dizer, é un fanático de Asterix, é pésimo. Mas, saiu, e se alguén é un... Non sei, se é un fanático, pois que o compre. Saiu no ano 2005, ok? A versión portuguesa saiu no mesmo ano, 2005. Que eu saiba, actualmente, a versión en galego aínda non saiu. Isto que quer dicer? Un mercado que non é capaz de justificar unha traducción do Asterix é un mercado moi pobre. O Asterix é a banda deseñada que máis se vende no mundo. En Portugal tiraron 100.000 copias, en España creo que 1 millón. Son números grandes. Quer dicer, para unha empresa non se justifica traducir o Asterix. Iso denota un mercado bastante pobre. Por exemplo, Internet. Sites de grande consumo que unha persoa pode acceder na nosa lingua. Yahoo, las FM, Blogger, MSN, Algúns destes sites teñen versión en galego, mas hai unha diferencia importante. Cando nace un super site, rapidamente nace unha versión en portugués. É algo automático, é cuestións de mercado. Non tanto por Portugal. Portugal é un mercado pequeno, sobre todo por Brasil. En Brasil calculase que hai 50 millóns de persoas que usan internet. 50 millóns é moito, é moitísimo. Entón, todos estes sites, nada máis aparecer, clax, xa aparece a versión en portugués. Por exemplo, do YouTube, versións en linguas diferentes de inglés hai moi poucas. Creo que en español, en portugués e poucas máis. Depois, revistas que unha persoa en Portugal pode adquirir con total normalidade. Comparei agora con un quiosque galego, ok? Por exemplo, a revista Fillos, con esta nena que ten un ollar así un pouco extraño, ok? Parece Poltergeist ou algo así. Ok, autoestima, o segredo para a felicidade do seu fillo. Iso pode ser comprado en Portugal. A versión portuguesa do National Geographic. Capeliños, o vulcán que mudou os Azores. Ragazza, que era unha revista para adolescentes. Acho, non? Ou para mulleres ou para adolescentes. Adolescentes, cuestión de idade, mulleres, ok, para adultas. Ok, moito obrigado. Ok, a teu futuro e máis alén. Rotas e destinos. Zermatt, a Suiza, non sou mellor.
Superinteresante. Este can ten a mesma ollada que a menina de antes. Como tratar os animais. Ou unha revista do movimento gay. Okay? Donos de casa desesperados. Ok, qual é a fantasía do meu ponto de vista da estrategia autonomista? Querer que a nosa lingua deixe de ser periférica sin tocar un cabelo da castellanización e sin tocar un cabelo da súa identidade. Quer dizer, xogar a que o portugués é estranxeiro, xogar a que o galego non está castellanizado e con iso pretender mudar o seu estatuto. É imposible. Mas non é imposible porque o diga eu. É imposible porque 30 anos de política oficial realmente non ten conseguido mudar moito diso. A frase que se usa habitualmente é primeiro normalizar, despois normativizar. Mas, insisto, a práctica demostra que tal vez esa mellor ao revés. Ok, xa entramos na parte final, conclusións. Bom, vamos ver unha cuestión de dinámica de xogos, ok? Ok, aquí temos dos burros. Cada un deles quer comer a súa palla. Entón, cada un puxa para o seu lado, fica ollando un para outro, e o máis rápido, super rápido, tipo, incrível. Mételle unha couce, manda para o chan e come a súa palla e come a palla do outro. Este tipo de xogos chamanse eu gaño, tú perdes. Son a inmensa maioría de xogos que non xogamos. Por exemplo, a xente que goste do tute. No tute é imposible empatar, porque mesmo que empates a puntos, que levas as 10 últimas gaña. Ok? No xadrez podes empatar, por exemplo. Ok? Mas se xogas a 100 partidas, tarde ou cedo gaña un. Ok? Entón, a maioría dos xogos son así. Eu gaño, tú perdes. Mas há outro tipo de xogos. Temos os dos burros, cada un puxo para o seu lado, páranse, olla un para outro, e un dille outro, oye, vamos colaborar. E outro día, ok, vamos colaborar. Hoxe non tiña vontade de violencia, vamos colaborar. Entón, van para un sitio, comen a palla, e van para outro e comen a súa palla. Isto chamase eu gaño, tú gañas. E entón, o resto do que vou falar agora sería unha táctica de eu gaño, tú gañas. En lugar de estar sempre pelexando as dúas normativas e todas as historias, vamos buscar a forma de eu gaño, tú gañas. Ok? Ok, esta frase, por exemplo. 500 millóns de persoas falan inglés, 400 falan castellano, e 200 millóns pertencen ao mundo lusófono. En definitivo, se temos eses tres idiomas, podemos comunicarnos prácticamente en todo o mundo. Ok, unha frase magnífica, retórica, unha frase que eu mesmo diría, foi dita polo actual presidente da Xunta. Entón, a frase é magnífica. Ok? Temos subido esta frase moitas veces. Qual é o problema da frase? O problema da frase é que fala de que co galego podemos comunicarnos con 200 millóns de persoas. Na Galiza, as persoas que facemos iso, precisamente, somos os que temos menos delitos que o resto. Quer dizer, aquelas persoas que na Galiza facemos iso e nos comunicamos de verdade con 200 millóns de persoas, pois temos unha serie de problemas legais. O tema da subvención é un tema, mas tampouco é máis importante, a hora de presentar unha papelada, etc. Quer dizer, a nosa vida é un pouco máis complicada do que da xente que non usa, digamos, esa táctica de comunicar. O dito por outras palabras, cuanto máis comunicas é pior. Galiza é un país un pouco simpático nese sentido. Cuanto menos comunicas, a tua vida é mellor. O sea, por exemplo, se és monolingüe en español, a tua vida é magnífica. Cando queres ser bilingüe, complícase. E se por encima és bilingüe e usas o galego portugués, é ainda máis complicado. Entón, estamos nun país onde cuanto máis comunicas, é máis complicado existir. Okay? Pero, Galiza é un país simpático. Ok, que se podría facer, por exemplo, a nivel funcional? Ok? Por exemplo, poder ver os máis media de Portugal e do Brasil. Por exemplo, en Portugal quase un terzo da populación ve a TV por cabo. Ok? Entón, sería magnífico nós tamén poder ter esa posibilidade de ver, por exemplo, os documentarios do National Geographic en inglés, lexendados en portugués, poder ver 30 ou 40 canais en portugués. Por qué? Porque realmente hoxe en día quen poña a TV, o mundo que se presenta todo en castellano. Quer dizer, o facto de que podamos ver as TVs portuguesas só é bon. Ninguén perde con iso. É unha posibilidade que tes. Despois, poder entrar nun quiosque e apañar aquela revista magnífica do movimento gay. Tiña pinta bastante simpática. Que máis? Poder ir a unha biblioteca